Promoveremos o asociacionismo e a participación veciñal e faremos xuntanzas veciñais para que os veciños e veciñas de Coirós poidan expoñer as súas necesidades e utilizaremos as redes sociais para facer de Coirós un concello máis democrático e participativo. Impórtanos as persoas e impórtanos o seu benestar. Poñeremos todos os medios para reducir ao mínimo o tempo de espera polo servicio de atención no fogar. Tamén traballaremos con outros concellos para dotarnos dun centro de día para a atención e servicio das nosas persoas maiores. Realizaremos cursos de formación para o emprego, sobre todo para as mulleres e para a xente nova do concello. Estamos orgullosas de vivir aquí, estamos orgullosas da nosa lingua, da nosa terra, da nosa cultura, do noso patrimonio. É por iso que poñeremos en valor o patrimonio natural, cultural, arquitectónico, arqueolóxico, moi abundante neste... Incluiremos a Coirós no servicio de transporte metropolitano e crearemos un servicio de transporte municipal que conecte as parroquias. Coirós necesita un transporte que permita aos veciños e veciñas desplazarse facilmente, cómodamente. Necesita Coirós un servicio de transporte de calidade e eficiente. Porque nos importa o medio ambiente, melloraremos a xestión do lixo. Crearemos un punto limpo supramunicipal e tamén revisaremos todos os lugares que están sin saneamento para que o teñan con sistemas máis sustentáveis e, desde logo, máis económicos. Coirós é unha terra de persoas traballadoras, de xente emprendedora. Mostra diso é que un concello pequeno como o noso e cunha poboación por debaixo dos 2000 habitantes, contamos con gran cantidade de pequenas empresas, de persoas autónomas que traballan no ámbito da agricultura, no ámbito forestal e tamén no ámbito dos servizos, hostelería, pequenos talleres, empresas de construción e reformas. Para todas estas persoas, para todas estas pequenas empresas, o BNG creará unha oficina de aconsellamento para axudar nos trámites, para buscar liñas de financiamento, para buscar liñas de formación, para que estas empresas teñan proxección no futuro e sigan sendo unha importante fonte de ingresos para o concello e tamén creación de emprego de calidade. É certo que tamén debemos dinamizar o polígono industrial. Así o faremos, creando un viveiro de empresas para atraer máis investimentos, para que outras empresas se instalen aquí e sexan fonte tamén de emprego de calidade. Ainda sen pisar, ti que ves que o raio da hipoteca non se paga coa colleita que estragou o frío da mañá.